primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede dos borradores das actas das seguintes sesións: da constitutiva do 15/6, da organizativa do 4/7 e da extraordinaria do 9/9. Teñen as actas, vamos a ir unha por unha hora de votalas ou de comentar algún aspecto sobre elas que queiran vostedes comentar. A primeira do 15/6, algo que obxetar. Votos a favor, como está? Votos a favor da aprobación desta acta. E despois tamén. A do 4/7, que a organizativa. Algo que obxetar? Votos a favor. Extraordinaria do 9/9. Algo que comentar? Sí? Nós queríamos que, se era posible, que na acta se dixeran a nós como concelleiro do BNG, non como señor Moreiro, seguido. Porque non nos presentamos baixo, bueno, eu non me presenté baixo unha lista independiente, presenté baixo unha lista que é dun partido político que se chama BNG, e gostaríamos que aparecer na acta como concelleiro do BNG. E despois tamén queríamos que na acta que aparecera reflexado a intervención ao principio da alcaldesa cando dixo o de que se facía o pleno ás 8 da mañá, como tal. E despois tamén non é un ataque ni nada, pero vemos como nas actas na acta se di como que se piden turnos de palabra para poder falar neste pleno, o cal non se pide pode ser comprobar na grabación do vídeo, non se pide un turno de palabra. Entón tamén queríamos que eso si podía sacarse de acta, porque non foi así como sucedeu nese día no pleno. En canto a acta, eu non levanto acta, pero as actas non se poden dar fe do que sucedeu aquí. Eu non recordo si falta, é que non sei. Acta se aproba ou se vota a favor ou se vota en contra, pero cambiar non se cambia acta. Acta un testimonio un celatario público que está... E Paula sabe, porque, por exemplo, no caso do Porto do Son, as actas modificáronse moitas veces cando Paula foi secretaria. Señora secretaria é unha técnico competente e non hai que facer alusións a outros concellos. E hai que respetar sempre o que é un pleno, non facer alusións a outros aspectos da vida de cada un de nós, e eu me refiro no pleno sempre ás persoas por o seu nome. E as tanto sempre de vostede. Empezamos no 2012, porque creo que o pleno de Lousame e o dixen nese pleno, que era igual de digno, máis, pero non é igual que outros concellos, e que vamos a tratarlo con debido respeto. Entón, me referiré a usted como señor Moledo, me referiré a cada un deles, o señor Paradela como señor Paradela, e a cada un dos portavoces do mesmo xeito. E se algún compañeiro meu ten que intervir, lle darei a señora Agrafonso, ou a Cojo, ao señor polo apelido que teña cada un. Pero non estou falando disso. Estou falando, por exemplo, cando se fala dos votos, por exemplo, sempre aparecemos como o señor Moledo, nunca aparecemos, así, concelleiros do Partido Popular. Pero cando, por exemplo, apareceu o noso voto, aparece co voto do señor Moledo. Pois o señor voto do grupo mixto, sería porque é grupo mixto. Grupo mixto ou concelleiro do NEA. Pero que grupo non lo constituye un solo concelleiro. Entonces, me parece que iso, non sei se se falou, pero falámoslo si quere un día, aparte para que quede claro xa. A cuestión é que vostede quere que cando se recollan as súas intervencións non se recolla nominativamente o seu nome, senón concelleiro do grupo visto ou do BNG. Vale, non hai ningún problema. Vale, porque as outras... En relación, se me permite a alcaldesa, en relación ao turno de palabra, vamos a ver, home, quero dicir, a alcaldesa, me imagino que cando acaban os puntos, quero dicir, non creo que ninguén non intervise porque, entendo, non, pero non se está referindo a iso, está se referindo a que cando se debatiron os asuntos... Sí, que non hai rodo, No, pero creo que non se refire a iso, creo que ele está se referindo a que cando se tratou o asunto non se lle deu a opción aos concelleiros a... Me parece extrañísimo.
No, home, o que... No, Que cal era o terceiro son? no se está referindo a eso. Creo que está se Creo que se está referindo a que cando se debateu un asunto o que fora, non sei cal. Decidiuse xa un momento, votos a favor, ou en contra, ou que sexa. Non se dou opción a que ningún concelleiro da oposición ou do mesmo grupo voso podera tomar palabra. Pero penso que só a alcaldesa... Non o fago nunca. Non, a E se o fixen sería por algún argumento, porque cal era o dictame, por iso sabe cal é o punto na acta, por favor. Non, porque os puntos foron todos. Sí, pero non, non. No, creo que non. No extraordinario foron. Creo que non foi iso. Creo que, como ninguén interviu, a alcaldesa deu por suposto que non querían facer intervención. Non que ela non quisera dar os puntos a agenda de palabras. Sí, eu cando puxen o punto, recordo perfectamente, mirenos a vostede. Porque como fago sempre, por si queren intervir. E ninguén interviu, porque eran puntos aparte... De verdad, non vamos a discutir... Non, é que non estou discutindo. Os puntos que se... Pero é que está o vídeo. A sesión sí, pero non me extraordinaria. A do 9 de setembro. Sí. Os puntos que foron Sí, o POS, os festivos locais, o suplemento de Queito Barrado e a situación de... E falamos dos festivos locais, incluso casi bromeamos sobre festivos locais. Pero paramos na comisión, pero non o día do pleno. Porque estaba dictaminado. Pero na que esté determinado temos turno de palabra igual. Claro, Ahora sí, pero como eran os festivos locais están acordados e dictaminados, vamos a cambiarlos despois no pleno. Si o dictamen non se pode cambiar o voto, porque xa se expuxo antes, entón son datas, o sea, son unhas datas que acordamos entre todos. O voto pode ser cambiar. Da comisión a dictamen pode ser cambiar. Vamos a ver, pero non é iso que está dicindo. Vamos a ver, para finalizar... Quero un informe sobre as comisións informativas, por favor, tan pronto o poda facer, que yo pasemos a todos os concelleiros, aos Vamos a ver, a todos os grupos. Simplemente para finalizar este tema. Quero decir, o concelleiro do grupo mixto está propoñendo que se rectifique a acta nese sentido, non? Que donde aparece o señor Moledo apareza concelleiro do BNG e donde que non se pide o turno da palabra. Claro, nese sentido, o que quero, a ver, a miña impresión desde que estou eu aquí, quero dicir que estou neste lado tomando notas do que pasa na sesión, eu a verdade é que aí entendo que a alcaldesa, o sea, mira, como ninguén quere intervir, entende que ninguén quere intervir. Normalmente pasa ao revés, me permite, secretaria. Pero bueno, que temos que interrumpir moitas veces porque deixa de parecer un pleno de outra cousa, porque hai un turno, unha pregunta e o turno da resposta, e a veces se interrumpe, se establece algo que non debe suceder nos plenos. Só é pasar unha vez. Vostede vai a ver. Non é o meu estilo interrumpir a xente, nin que non fale, non é o meu estilo. Nin non vai a ser. E nese momento si se fixo por esa que eran as datas de festivos e outras dúas cousas en que eu mireinos e non vin que ninguén quixese nese momento intervenir. E vostede, se quería facelo, simplemente tiña que falar ou pedir, porque eu mireino. E aparte, acórdome que na data volvemos a mirar para ela e ela volveu a absterse e volvemos a reírnos sobre iso. Non, eu non vou a ver, eu tamén lle agradecería que no pleno se dirixira a mí con o mesmo respeto que me dirixou a vostede, vale, señor Moreto. Entonces, bueno, quero decir, eu para rematar a cuestión, quero decir, el propón efectuar esa rectificación e o pleno ten que votar se acepta esa rectificación ou non. A rectificación de... Se el propón facer unha rectificación, a que me aparece o señor Moreto, aparece o concelleiro do grupo mixto. Claro, ningún problema. Se quere ser rectificado. Votamos, entón. Pero el propón máis cousas, tamén propón eso o das intervencións, como que a alcaldesa non deu o turno de intervención. Pero neso non estou de acordo. Claro, pero hai que votar esa rectificación. Votamos as rectificacións unha a unha. Claro, para eso, efectivamente. Eles me vai dicindo, por favor. A primeira é que apareza, en vez de o seu apelido, pois concelleiro do grupo mixto ou BNG. Vale. Votos a favor de que apareza como concelleiro do grupo mixto, ou neste caso grupo mixto? Vale. A segunda, a ver se tomei ben nota, que apareza refletido porque se fixo pleno ás 8 da mañá. Non dicen nada. Si, agora a primeira... aparecen as palabras que dixo a alcaldesa porque se facía o pleno a esa hora.
porque considero que ten que estar na acta. Eu tamén quero dicir unha cousa, a ver, isto é importante, vamos a ver, o sentido das actas dos plenos é recoller o que acorda este órgano colexiado e os votos de cada concelleiro. E sobre todo o sentido do voto. Por que? Porque aqueles concelleiros que votan a favor dun acordo logo non o poden impugnar ou non poden ir en contra dele. Entón, cando un concelleiro, quer dizer, hai un asunto que é debatido nun pleno e un concelleiro, pois, vota en contra, ou se abstén, iso ten unha virtualidade xurídica. Quero dicir, as actas non teñen que recoller, non teñen que ser unha transcripción literal do que pasa no pleno, non hai por que recoller. Eu fago unhas actas bastante extensas, quero dicir, non recollo o grupo do PP manifesta esta postura nunha liña, o grupo do PSOE, non, recollo unhas actas bastante extensas, que se pode ver claramente cal é o sentido dos diferentes grupos políticos municipais, pero eu como secretaria non teño que recoller exactamente todo o que pasa ao longo do pleno. Se alguén pois di unha palabra malsonante, se alguén non, quer dizer, ese non é o sentido das actas, non hai por que recoller a alcaldesa comeza o pleno dicindo que o sea, non. Entonces, quero dicir, ese non é o sentido da acta, quero tamén manifestar esa postura. A parte, as actas teñen que decir, ora, cal é o futuro das actas? O futuro das actas é as videoactas, é dicir, onde simplemente na acta se vai a recoller o que se vota e o sentido do voto, nada máis, non vai haber nada máis. Se alguén quere ver o debate político, pois poderá acceder a un enlace na web onde verá o que foi o fragor da batalla, pero o sentido da acta non é recoller as concretas verbas que di cada concelleiro nas súas posicións, senón unha relación sucinta do que eles din. Entón, claro, sempre foi a tónica que se seguiu aquí no Concello de Lousame en todo ese tempo que eu estive de secretaria. Entón, claro, se recollemos absolutamente todas as partes, hai que recoller, quero dicir, non se pode recoller con minuciosidade unha intervención, entonces cada concelleiro dirá, eu tamén dis, entonces habría que facer as actas de 120 páxinas recollendo pormenorizadamente as intervencións de todos os concelleiros. Entón, é a miña opinión como secretario, pero, quero dicir, o pleno aquí é o que toma esas decisións. Entón, en relación á proposta de rectificación de que non se lle deu o turno de palabra, desde logo, o Grupo Popular vai a votar en contra. E o PSOE? Sino que ele vota a favor de que se rectifique nese sentido. O PSOE, entón, abstención. E ao final do pleno, cando se remate o pleno, llevou a recordar como empezou o pleno e que pedín cando cheguei, que cheguei tarde, sin que empezase o pleno en sí, expliquei o que sucedeu e pedín disculpas. Eso sí que sei que empezou o pleno, porque estaba agora recordando. Entón, en resumo, a acta quedaría rectificada cambiando, onde pon señor Moledo Carreño, cambiando por concelleiro do Grupo Mixto. É así, non? Ou como quedaría votado. Moi ben. Ben, xa vamos a aprobación da acta. Esta era así, isto xa pasou, estábamos na 9 de setembro, que foi claro, cando proceder a votar. Sí, efectivamente. Procedemos entonces a votación de aprobación da acta número 1. Votos a favor desta acta? Abstencións? Votos en contra? Non sei por que fixemos a modificación. Vamos a ver. O segundo punto da orde do día é a aprobación se procede da creación e dos estatutos da Asociación de Concellos do Camiño da Riña de Muros Novos. Recordan que este punto foi a comisión informativa, se dictaminou no seu momento, pero que como unha emenda que íbamos a consultar con outros concellos, como fixera, consultamos con o que se nos mencionou concretamente nese pleno, e aprobaron os estatutos tal como estaban,
aprobaron os outros concellos e aprobaron esa emenda, pero para a posteriori. Entonces, o que traemos aquí, porque para aprobar os estatutos todos os concellos iguais, tal como estaban, como viñeron a comisión informativa. Non nos vamos a pasar, si queremos leo, pero os temos desde a comisión informativa que viñeron para ser examinados e ora os traemos para votar a súa aprobación. Algo que comentar? Sí, eu traio unha emenda. Vamos, eu non sei se a orde te parece igual. Eu traio unha emenda ao ditame, por si. Nada, que donde vi que a persoa que legalmente a sustituta que deberá continuar co compromiso que todos os grupos políticos do Concello de Lousame teña representación na Asamblea Xeral. E despois a supresión do punto 4 do ditame. Pero que non di nada de cambiar a emenda de cambiar os estatutos. Está dicindo que temos o compromiso. Ben, vamos a facer un receso. Que hora é agora? Mira a hora que apaguei o móvil, por favor. Perdón? 25, entón, de 5 minutos.